José Carlos, Sí. ¿dónde estamos? Que é isto? Que tolemia é esta? Pois isto é un pequeno sono feito realidade, un pequeno sono dos meus viaxes e das miñas ideas que recollín polo mundo. Eu penso que cando un sale do pobo, pois tamén chega un momento en que ao regresar, que eu son de aquí, teño aquí as raíces, pois sinto, faime moi feliz traer esas ideas, esas experiencias, de alguma maneira plasmalas aquí. Entonces, parte é o meu sono de facer algo distinto, e tamén parte é axudar a cambiar a forma de ver o mundo desde aquí, con algo que nadie esperaba. Uh -huh. E traer parte dese mundo aquí. José Carlos nace aquí no Ríos. Eu nazco aí, nesa casa aí frente, aí a 10 metros, e morrerei aquí. Vaise fora, estuda fora. Marcho fora, marcho a Madrid, marcho despois a países lexanos como Australia, ou Argentina, ou Ucrania, ou Cuba, e despois volvo para aquí. Por que ese xiro tan extraordinario con, podemos decir, a tua idade, sí? Sí, 50, vim aquí con 54 anos, sí. Bueno, vim por a pandemia cambiounos moito a todos. Iba a ser unha visita temporal, pero como traballo a través de internet, uso os medios estes modernos, vin que podía traballar aquí. E a min gusta a tranquilidade. A min gusta o povo, eu son aquí, síntome de aquí, inda que son de espírito internacional e moi inquieto, como todo galego, que ali onde vai pon os pés e ten raíces, pero a principal está aquí. Entonces vim para aquí, sentime moi a gusto, non sei, non me quería marchar, así foi a cousa. Pudin traballar aquí, despois meu pai, pois que creou este bar fai moitos anos, Que é de pois, onde lle ven o que é nome. onde ven o nombre, el chamaban Machín, de Machiño, porque lle gustaba Antonio Machín. Entonces, pois, eu enfermo, entonces, pois, eu xa andaba por aquí rulando, decidín xa sentar os pés por os anos, e por o té, e por o, non sei, porque vin que era o fin xa dunha etapa profesional e quería empezar outra, vamos a decir, máis de satisfacción e de recoller os frutos de toda a vida. E ves podemos decir que a pechar un círculo, non? Pechar o Exactamente. círculo dun home fillo de comerciante, Exactamente. e acabar onde naceu e facendo un pouquiño o que facía teu pai, non? Meu pai Comerciar, aínda que era aquí vas a comerciar con experiencias, con con experiencia. sensibilidades, con sentimentos, non? Eu Con non sa... palabras, con música. Exactamente, eu non sabía que era tan comerciante, vamos a decir, ese espírito como tiña meu pai, hasta que montei isto. A xente dice, eres igual que teu pai. Dedicaste aos negocios, inda que isto é un negocio distinto, pero é unha forma tamén de estar en contacto ca xente, de rendirlle homenaxe. E hai libros por aí de cando se fiaba todo o ayuntamiento que están expostos. Entonces, nese sentido, sí teño un espírito comerciante, por lo menos emprendedor. Eu montei 2 empresas, ou casi 3, outra foi con un compañeiro, e isto, ao fin e ao cabo, é outra empresa, máis personal, pero sigue sendo unha empresa. Eu son unha persona de facer, e incluso de arriesgarme, non importa arriesgarme. De feito, por a miña profesión, eu teño dado cursos hasta de como falar en público, ou de como dirixir, ou de como lanzar proxectos, ou de como tomar decisións. É unha frase moi típica, é mellor unha decisión mal tomada que unha non tomada. Entonces, se está tomada e fracasas, pois aprendes para a seguinte, non pasa nada. E isto forma parte de... Ninguén que veña aquí ao Club Machín vai a topar algo convencional, Nada, verdad? nada. Todo o que teña que ver co mundo convencional, o clásico, o que se repita toda a vida, non vai comigo. Non vai comigo. Onte, por exemplo, chamamos unha gran empresa de distribuidora, díceme, eu son tal empresa, digo, vale, pero aquí no meu negocio mando eu. Que lle vas a ofrecer aquí aos clientes? A ver, Cales son os plans a curto prazo, non? vale, eu son novo Non sei se se poden chamar clientes, non? Que van a ser amigos, Sí, visitantes, bueno, colegas... sí, un pouco de todo. Hai clientes, hai amigos, hai xente que ven, que xa che corre a voz, outro día veu xente que oiu falar e non tienen idea, encantoulles isto, outros veñen e dicenche que isto non vai a ningún sitio porque aquí non está no sitio adecuado. Bueno, pois a min asumir riesgos non é máis, gústame. Eu penso que a vida é que asumir riesgos, e se non asumiríamos riesgos fai moitos anos seguiríamos con esta calavera metido nas cavernas, non? Entonces, Calavera original, por esta certo. calavera original é un neandertal, que fai, creo que son 18.000 anos, ou non, máis 20 tantos mil anos. É unha calavera original de un neandertal.
é que van a encontrar cousas completamente distintas. Eu que lle quero ofrecer a xente, o primeiro é unha forma de ver o mundo distinta a como a viron aquí. Vale? Isto é unha palanca, vamos a decir, unha ferramenta, como se diga, para que a xente descubra outras cousas, non? Pois que escuten jazz, que ao mellor un día veñen e teñen música clásica, outro día veñen e hai un evento de cine, ou hai unha conferencia. Eu teño amigos que deron conferencias na NASA, pois poden vir aquí a dar unha charla de buratos negros. E se non hai, pois dou eu. Teño dado moitas charlas, moitas conferencias sobre o que se chaman en inglés as soft skills, que son habilidades sociales, pero de falar en público, de psicología, de autoaxuda, bueno, pero non me quero poñer o primeiro. O meu mellor amigo é experto en inteligencia artificial. Por o traballo que tuve, dediqueme a seleccionar xente e perfiles de todo tipo para o mundo inteiro. Entón, a min, falar de, eu que sei, de inteligencia artificial ou ChatGPT ou tal, pois, chamo unha persona ben e pode falar, vamos a decir. Teño ese acceso, entón, o que quero usar isto como un centro, pues, de aí ven a palabra club, donde non só peñas a tomar un café bo, ou unha copa que podes ter en cualquier sitio, senón un entorno donde tú estés a gusto e recibas información e estimulación completamente distinta da que pode haber en calquer bar ou en calquer local, non ten nada que ver con eso, vale? Entonces pode haber desde conciertos de jazz, porque o concepto é un speakeasy neoyorquino ou americano, que significa eso, donde ves a estar tranquilo, a estar a gusto, a disfrutar, digamos, dun entorno, pues, calmado, relajante, e de paso tes un evento cultural ou un evento social, ou incluso hasta quero que o pueblo sinta que isto é parte del. Por exemplo, hai quen me dice, oye, se tú non estás, podémolo usar para facer unha actividade cultural ou hasta unha pequena festa. Digo, tedes as chaves e podedes vir. En parte, sí. Cando eu estou solo, cando vou a comer, a veces quedase un veciño e sirvo os cafés e atende a xente. Entonces, é algo que non existe, nin aquí, nin eu teño visto. Claro, facelo con unha decoración moderna, pois non encaixaría. Sabes? A min gústame recuperar as cousas antiguas, gústame recuperar desde muebles hasta tradicións que se perderon, que son moi interesantes, e que mellor que un sitio donde tú non vayas ao bar a tomar o café, escoitar unha noticia de que hubo un terremoto onte ou que non sei que casouse con non sei cual. Isto non ten cabida aquí, non? Aquí non vai haber Aquí televisión. non vai televisión, de feito dicíanme, hai que ver, xa temos un sitio onde ver os partidos da Liga, en vez de ir, pois non sei, pois a área de servicio. Digo, non, estades equivocados. Seguide indo á área de Estades servicio. equivocados, non? E se queixan no sentido de que isto non lle gusta, pois ese é o cliente que non debe estar aquí. Cantos dos veciños e coñecidos teus e incluso familiares te dixeron que estabas tolo? Unha proporción. O primeiro dixeronme, pensaban que iba a ser un bar convencional. Despois, eu nunca lle dixen o que iba a facer, o concepto. Despois, cando viron entrar muebles e cousas, dixeron este donde se mete que non sabe desto nada. Iso mesmo me dixeron fai 4 anos cando vin e montei un invernadero, que despois podedelo ver, teño un invernadero aí ecológico, e dice este que estuvo de libros, e chámame un intelectual aquí. E digo, bueno, pois Séneca tamén foi un intelectual e despois montou un huerto, escribiu aos 60 anos e foi ao campo. Entonces, eu penso que cuanto máis polivalente seas, pois máis aportas. De feito, a inteligencia define como a capacidade de adaptarse a entornos distintos. Non é un número, non? Entonces, eu montei un pernadero e agora regalo tomates ao pueblo, o que máis produce. Vale. Entonces, esos mismos que dicen, este non sabe facer un café. Bueno, pois non sei facer un café, aprendo e xa está. Entonces, a mentalidade non pode ser nunca intransigente nin ríxida, ten que ser aberta, ten que ser cuanto máis flexible mellor. E por a miña experiencia, que me dediquei a formar a profesionales e a directivos, pois cando recibo esas críticas, simplemente non as comento, parte dunha ignorancia, non hai que entendelo, non pasa nada. Veremos grabando aquí, non sei, a un youtuber, por exemplo, coñecido, ademais. E aquí veremos... É neto dun de Ríos. Sí, eu teño un fillo que empezou fai ano e medio, bateu o récord de crecimiento de Europa. 1 millón de seguidores ao mes. Bateu o récord de Europa en crecimiento. Ahora está o quinto ou sexto... Con 23 millóns de seguidores. 23 e medio. 23 e medio, perdón.
Si ele empezou con 15 anos a xogar en Fortnite e chegou ao medio millón daquela época, e pensábamos que era algo así como de pasajero, e agora fai un ano e 10 meses empezou con nada, con 200.000 e chegou aos 10 millóns en 9 meses. Que ese é como un límite por encima do cual xa é difícil pasar. Pois agora está o sexto así de España, estuvo por aquí, de feito vai a vir de vez en cuando, estuvo servindo copas aquí, youtuber. Moi conocido, ahora está negociando con Netflix para facer unha película, xa ten un libro, xa está por aí. Entonces aquí podemos ter un youtuber, podemos ter músicos profesionales, podemos ter pianistas profesionales, podemos ter conferenciantes de primer nivel que dan unha charla. Se algún falla, poño meu, humildemente. É todo nos Ríos É e todo aquí no nos Club Ríos. Machín. É dicir, a cultura, a educación, a experiencias, o local é o sitio, da igual, se existe voluntad, se existe xente, podese facer hasta no medio do desierto. Por tanto, todo iso hai aquí nos Ríos. É máis, se eu vivira nunha cidade, a mellor non o facía na cidade, facía nun pueblo. Porque o atractivo desto non é solamente o que se ofrece, senón donde se ofrece, como se ofrece, en que marco se ofrece, vale? Iso é o máis Ti interesante. crees que haberá un movimento migratorio, por decirlo de algún xeito, da capital ao rural nos vindeiros anos máis acentuado, non? Estou convencido que sí, porque non porque eu veña para aquí, porque eu nacín aquí, é casi natural que acabe aquí, vamos a decir así, senón que desde que eu levo aquí 4 anos, hai o polo Piquiniño, Ríos e Marcelín, pois o ano pasado xa viñeron, no anterior veio unha familia, o ano pasado ven outra, e este ano outras dúas máis. Dicir, 4 familias viñeron aos Ríos do sur, o primeiro por o tema de vivir en zonas máis tranquilas, huindo ou fuxindo do calor do sur, e que hai dúas familias que viñeron de Granada e dixeron o motivo é por o calor. É porque queremos acabar a vida nunha zona moi tranquila. E esas personas, algunhas delas que viñeron hasta de Austria, vivir aquí, están aí vivindo en Marcelín, cando conoceron isto, dixeron isto é un motivo máis para quedarnos. É dicir, encontramos cousas que a mellor pode haber nunha cidade, pois tamén estás aquí. É dicir, iso é o que quero demostrar, que se poden facer moitas cousas, incluso desde unha aldea rural. Moi interesantes. Non hai que estar en Ourense ou en Madrid, obviamente, depende do objetivo que tú busques. Se buscas unha rentabilidade moi grande ou buscas unha visibilidade maior, pero eu prefiero algo máis pequeno, neste caso eu prefiro ser cabeza de ratón, máis que cola de león. Que cola de león, sí. E sobre todo porque ademais valórase millor o que significa isto cando facen en entornos máis pequeniños. Estaremos pendientes da evolución do Club Machín, convida aos nosos seguidores a que se pasen por aquí. Sí, pois eu invito-vos a que veñades por aquí, porque a vida desto non é, eu sou que empuxo isto, pero hai que construirlo un pouco entre todos. E se vives esta experiencia e ves por aquí e participas... Ou tes algo que contar, ou tes algo que contar, podes vir. Eu invito a todo o mundo a que veña, incluso no pueblo hai xente, mira, hai aquí personas neste entorno que teñen algunha habilidade, vamos a decir, artística ou verbal ou do que sea, que viñeron a ofrecerse. E que nunca na vida a mostraron ao público por vergoña ou porque non nadie os invitou e viñeron a ofrecerse aquí. E iso para min é un orgullo. Grazas, José Carlos, por recibirnos neste lugar con tantísimo encanto. Moitísima sorte neste proxecto e estaremos moi pendientes da túa evolución e da evolución do Club Machín.